Son preto de 18 km de percorrido por algúns dos espazos naturais máis enlleiros de Caldas, Portas e Barro. O itinerario ten unha dificultade media baixa e transcorre só por camiños sen asfaltar. Discorre por varios puntos emblemáticos da zona como a Fervenza de Segade ou a Fábrica da Luz. O itinerario tamén pon en valor un dos elementos etnográficos máis representativos da provincia. Queremos poñer en valor un elemento patrimonial de primeira magnitude como son os campaneiros de Arcos. Non? Sabedes que hai nese tramo hai unha fundición que fai as mellores campanas probablemente de España e querese integrar no recorrido. Tamén hai outro elemento moi importante que é un mirador que nos permite ver todo o val que se chama a Patata Cortada, que non neste proxecto, sino con financiación aparte, vai ter un desarrollo importante e que o queremos poñer en valor. A ruta goza de dúas modalidades, unha lineal e outra circular a través dun enlace co camiño portugués, pero os tres rexedores é unha moi boa fórmula para poñer en valor todos os recursos dos que dispoñen os municipios e serve ademais para garantir o mantemento e conservación dos espazos naturais. É moi intelixente utilizar eses camiños que xa hai, forestais e a veces algún vía municipal, porque tamén ao mesmo tempo é darlle un uso ao monte que é social, que eu creo que é fundamental para que todo o mundo se conciencie da necesidade que hai de cuidado deses montes, pero ao mesmo tempo tamén é bo para que esa praga dos lumes e tal, pois podamos combatilas con presencia de persoas no monte facendo outro tipo de actividades e outro tipo de usos dese espacio, non? A Deputación vai se encargar de instalar por todo o itinerario unha completa sinalización para os excursionistas. Se todo vai segundo o previsto, o proxecto vai estar rematado nun par de meses.